Investigar as creacións pozogarcianas supuxo, para min, atoparme con numerosas sorpresas que abrían constantemente novas rutas onde buscar. Abordar a luz é estar disposta a entrar nun xogo de matrioscas onde, cada vez que levantas algo en claro, xorde un novo reto, unha nova faceta creativa. Eu, ao principio desta pescuda, lera na revista Moenia a seguinte afirmación feita pola ribadense. Yo creo que hai entre todas las artes, y entre las que yo frecuento música, poesía y pintura más todavía, unas conexiones moi íntimas y profundas. E eu, a inspectora Negreira, tiña que verificar o grado de adecuación destas palabras coa realidade das creacións pozogarcianas. 5 anos máis tarde, no outono do 2025, podo concluir que esta premisa foi comprobada. As declaracións concordan cos feitos. Luz Pozo Garza foi unha artista interdisciplinar.